presentábamos un borrador no que en liñas xerais todas as organizacións agrarias, así como a Consellería, estamos de acordo. Polo tanto, espero que desa reunión do día 26 saia ese documento de consenso que nos permita traballar por unha PAC, como vimos defendendo, con eses dous piares, con eses fondos diferenciados e, de ningunha maneira, con un orzamento menor ao que temos, non? Porque consideramos que todos así o demandamos, que é imprescindible eses fondos para dar estabilidade ao sector primario galego. En canto ao tema de Mercosur, nós dixémolo desde o principio, e desto xa levamos anos dicendo mesmo, o problema non é Mercosur, nós non lle temos medo á competencia de Mercosur, estamos preparados para competir, levámoslo facendo durante moitos anos, ora nestes días está facendo 40 anos da entrada na Unión Europea, nós xa decíamos daquela, Europa sí, pero non así, agora decimos Mercosur sí, pero non así. Cando a Comisión dice que en caso de que haxa variacións de máis do 5% do volumen dun produto, ou do 5% do precio, a propia Comisión, a petición dun Estado membro, activaría unha cláusula de salvaguarda para evitar, ou cláusula de frenado se chama, para evitar que esa situación produzca un daño estrutural no sector. O problema aí non está na dúbida que queren servar alarmistamente de que a produción que nos chegue non cumpla estándares de seguridade alimentaria, senón estamos falando máis de efectos sobre a situación económica. Non temos ningún tipo de contradictoria en decir non ao Mercosur, para nós o acordo non é unha opción, non nos valen as negociacións das cláusulas de salvaguarda nen das cláusulas espello, por lo tanto non estamos a falar xa nin de controis tal, porque para nós en principio non é unha opción, e de que se o acordo continuara para adiante, pois que a agricultura saíra dese acordo.